Bueno, pois nada, se non tedes nada que preguntar, son moito máis bonitas as outras, porque o meu vai ser super monótono, sempre vos están ensinando... Non é verdade. Vos están ensinando as mesmo tipo de obra de arte todo o tempo. Nada, como dixemos ao principio, se queredes interrumpirme en algún momento para que aclare algo, porque vos chama atención algo, e se son capaz de facelo, pois decídemo. Como dixo Ana, vos a falar dunha parte que non foi toda a miña tese, senón dunha parte que complementaba un pouco o obxecto da miña tese, que era a caracterización botánica, dende o punto de vista botánico e molecular, con marcadores, da parte da colección de xermoplasma de vide que se conserva na Misión Biolóxica de Galicia. Cando nos presentou Luisa, a Misión Biolóxica é un centro do CSIC que se adica ás ciencias agrarias. Unha da parte moi importante, digamos transversal, aínda que cada grupo, cada investigador temos os nosos temas, pero é esa parte de recuperación e de caracterización de xermoplasma. Empezou comillo, porque naquel momento, cando se creou, hai 100 anos, que cumplimos o ano pasado, 100 anos, vámonos botar aí un piropo, que somos o centro do CSIC máis antigo de toda España, dime, Luisa. Ai, é verdade. O xermoplasma, pois é iso, é a colección de recursos de variedades xenéticas pois dun cultivo, vale? A biodiversidade, digamos. Entón, aí podería empezar a falar pois do tema da cegueira das plantas, do tema de que sempre nos estamos fixando en que desaparece biodiversidade silvestre, pero gustaríame que saíra desde aquí co concepto de que tamén se perde biodiversidade agraria. E costou moitísimo conseguila. Anos e anos, séculos e séculos, milenios de domesticación. Entonces é unha pena que esta biodiversidade, este xermoplasma se estaba perdendo. Pero bueno, pois un dos obxectivos, perdón. En a misión biolóxica... Exacto, un dos obxectivos da misión biolóxica é que iso non se perdan. Temos distintos bancos de xermoplasma. De sementes, bancos de semente e bancos de... A xente que traballa coas sementes, pois teñen a sorte de que as poden conservar en botiños, en sobres, metidas en frío, están un montón de tempo aí. A xente que traballamos con especies leñosas, como me tocou a mí, pero bueno, foi a elección personal, así que metime neso as avendas, como por exemplo a vide, que sobre todo dende que chegou a filoxera, pois propagase. A filoxera é a praga? Exacto, bueno, era un bichiño, un da familia dos pulgóns que nos chegou de América. Cando vos falaba de que coas plantas tamén viñeron, pois iso, chegou moito despois da conquista, pero arruinou. Despois vou a falar un pouco máis adiante. Bueno, o caso é que nós temos unha colección de xermoplasma que non é un banco de xermoplasma que están sementes guardadas, senón que son plantas vivas, porque están, para que sobrevivan, están enxertadas sobre francos, sobre patróns. Entón, en anos anteriores fixérase unha recopilación de todo esa, unha prospección que chamamos nos os investigadores. Percorreuse o territorio do noroeste, Galicia e Asturias, e recolleuse todo, todo o que se atopou do material xenético de vide. Entón, puxose en colección e estábase conservando ali. Entón, a parte principal da miña tesis era caracterizar ese xermoplasma, esa biodiversidade. Caracterizálo desde o punto de vista botánico, que forma tiñan, que variedades eran, se había varias entradas no banco de xermoplasma que eran a mesma cousa, pero entraran con distintos nomes, etc. Entón, unha parte para complementar iso, porque ten moito que ver tamén coa etnobotánica, coa relación que a vide ten coa cultura, co ser humano, era intentar datar a antigüedade desas variedades que había aí, que nos supoñíamos que moitas eran autóctonas galegas tradicionais, pero non sabíamos, moitas tiñamos referencias históricas, pero outras non sabíamos desde cando estaba aquí. Entón, esta parte de empregar certas manifestacións artísticas para datar a antigüedade dese cultivo é a que vos vou a contar, intentarei contar o máis breve que poida agora. Entón, que representacións empregamos? Os retablos barrocos.
Por que os retablos barrocos? Pois porque, eu diría, pois porque estamos en Galicia, están por todas partes. É moi difícil, pois iso, entrar dentro dun templo galego, sexa grande, sexa pequeno, sexa no rural, sexa no ámbito urbano, é moi raro que non nos atopemos un retablo donde nas súas columnas non teña representación de vide. Aquí nada, pois poño vos o retablo de Santo Martín Pinario en Santiago, que é así como, digamos, o top do, da retablística barroca galega, según din os expertos, que non ten vide, ten o jarasca, pero bueno, vamos de dicir aínda que sigue sendo top, non para min, pero para min son máis tops estos outros, por exemplo, retablos máis pequeniños, neste caso é un retablo lateral, pero que ten este tipo de columna que lle chaman columna salomónica, que ten representadas a planta de vide, sobre todo ten follas e ten acios. Entón, volvendo aquí, o retablo barroco está por todas partes en Galicia e como xa recoñecimos antes, bueno, eu por lo menos recoñezo que teño un grave problema de deformación profesional. Entonces íbamos por aí, polas igrexas, e empezounos a chamar a atención esas representacións de vide, que unhas veces eran moi correctas, moi fidelignas, guardaban moito parecido coa botánica da vide, e outras non tanto. Pero cando atopábamos representacións, como por exemplo esta que temos aquí, donde se aprecia claramente que esta é unha folla de vide representada pola face, en cambio esta é unha folla de vide representada polo envés, cos seus nervios ben colocadiños, co seu abullonado ben representado, cando vemos detalles como isto que é o ápice que lle chamamos en botánica, non? A punta do gromo da vide, que é super característico, esta sumidade así pechadiña, coas follas envolvendo, digamos, o ápice, o nacemento, ou cando nos fixábamos e víamos detalles como este de aquí, que son as estrías, que moitas variedades de vide teñen na súa madeira, que vemos que están marcados os entrenós, que vemos que o artista puxo aí a xema xusto na sila da folla onde ten que ser, aquí vemos outro nó moi marcado. Cando vemos que hai pois esos sarmentos de vide máis grosos cara a base, a medida que o artista iba facendo hacia arriba, esculpindo, facíaos máis delgadiños, imitando o crecemento da vide, madeira de distintas edades, de distintos grosores que hai na planta de vide. Cando vemos detalles como estos, que hai racimos con as, racimos con ombreiras, en cambio hai racimos máis pequeniños, que son os racimos dos brotes secundarios, ou do que lle chamamos en viticultura netos. Pois seguíamos vendo detalles como toda esta variabilidade de racimos que podemos atopar na nosa colección de xermoplasma, pois tamén víamos que se representaban os artistas, non representaban unha tipoloxía só de acios, sino que nos facían pois un pouco todo o que vemos. Acios dobres, pois había acios dobres. Acios con ombreiros, pois había acios con ombreiros. Acios con dúas as, pois habría acios con dúas as. Entonces, ocorreuse nos pensar que, vale, nos víamos todos esos detalles porque traballábamos na caracterización das variedades de vide. Estábamos acostumbrados, sabíamos onde mirar, digamos así. Entonces, xurdiunos a hipótesis de que o artista o artesán que fixo esas columnas salomónicas ou sabía tamén como a nós onde mirar, é dicir, era un experto na botánica da vide, que ten unha palabra moi rara que é a ampelografía, o sea, ou era un experto na descripción da vide, na botánica da vide, era un ampelógrafo, ou senón é o máis probable que estivera copiando para chegar a ese nivel de perfección de detalle botánico. Entonces ocorreuse nos pensar que, por exemplo, a calquera de nós se estamos familiarizados coas froitas e coas verduras que consumimos, pero mellor se nos din: sabes como é un figo? Sí, sei como é un figo. Sabes me debuxar a folla dunha figueira? Pois ao mellor, depende do contacto que tivéramos con esa planta, seríamos capaces ou non. Sabes como é unha oliva? Sí. Sabesme facer a inflorescencia dunha oliveira ou como son as flores da oliveira? Pois o mellor tamén máis difícil. Puxen este debuxo aquí porque é algo que te atopas un montón de veces, que é que a xente representa a planta do millo e poñe unha espiga tamén aí no curuto. E a planta do millo aí ten a flor masculina, o penacho. Iso non é correcto. Entón,
un pouco a hipótesis que manexábamos era que para facer ese nivel de realismo nas algunhas, non todas, das columnas, pois probablemente os artistas estaban copiando da natureza. E se copiaban da natureza, pois o mellor copiaban de variedades que había nos lugares onde estaban fabricando ou facendo esa talla. Entón, iso podía nos dar un pouquiño de pistas de que variedades había naquel momento alrededor desas igrexas. Entón, o primeiro que fixemos foi unha pequena experiencia de ciencia cidadá. Non chega a ser ciencia cidadá, pero a mí gustame chamalo así, porque me encanta, como dixo Luisa, ainda que son moi mala divulgadora, por moito dela que diga que sí, a chegar á ciencia e que o mundo, que a poboación en xeral participe, que vexa que os científicos estamos aí, estamos facendo cousas relacionadas con o noso día a día. Entonces, que fixemos? Pois pedimos a grupos diferentes de persoas con distintos ámbitos e distintas formacións, estudiantes da Escola de Canteiros de Pontevedra, de agrónomos de Lugo e de Madrid, estudantes de Belas Artes de Pontevedra e de Salamanca. Bueno, un poquinho pedimos a todo aquel que quixo colaborar con nós que nos debuxara, sen avisalos antes, por suposto, para que non se prepararan, con tempo limitado, unha folla de vide e un acio de vide. Entonces, dos 500 e pico debuxos que recibimos, había de todo. Entonces, follas de vide como isto, follas de vide como isto, que bueno, como si, como xa, e acios, tamén había un pouco de todo. O modelo que máis se repetía era este. A xente debuxaba un triángulo e iba echando de circuliños. Cando iso, ese acio con esa forma, digamos que o menos común na natureza. Nada, analizando estes debuxos, vimos que efectivamente moi pouquiño asignámoslle, digamos que unha puntuación a cada debuxo, asignamos unha escala visual. Moi pouquiña xente, só o 2,5% de todos os debuxos que recibimos acertaban aproximadamente co que podía ser unha folla de vide. Porque nada, vamos a aclarar que a folla de vide, os nervios parten todos do punto peciolar, vale? Non como nestes debuxos que teñen o nervio central e os nervios secundarios van saindo del. Este é algo característico desta especie vegetal, vale? Entón, o máis común era eso, que nos fixeran cousas así raras. E despois a folla de vide ten forma máis ou menos pentagonal, e só ter 5 lóbulos, ás veces máis marcados, ás veces menos, como vamos a ver despois. Pero non é unha folla inteira, nin só ten 3 lóbulos como esta de aquí. E, por suposto, os lóbulos non están distribuídos como nesta de aquí. Que pasaba cos acios? Pois aí había máis acertos, tamén dependía obviamente da calidade, o sea, artística da persoa que nos facía o debuxo, pero bueno, aí con que se parecera un pouquiño, pois xa o dábamos por bo. Pero, como dixen, a representación máis común era esa, de facer un triángulo invertido. Entonces isto reforzounos a idea de que sí, podíamos intentar estudar dende o punto de vista ampelográfico as representacións da vide dos retablos barrocos, porque si tiñan esa fidelidade botánica era porque o artista seguramente estaba copiando da natureza. Entón, como eu descoñecía por completo o retablo barroco, outra pregunta que me fixen é por que está a vide nesas columnas e vou a ir a todas as igrexas e todos os retablos van a ter a vide? Pois non. Incluso dentro do barroco, o retablo é un elemento arquitectónico que lle servía pois, para adoctrinar, para contar unha historia, para conter as pinturas, as esculturas que servían para adoctrinar, neste caso, na fe católica. Ademais, o que facían as columnas, os soportes, era axudar nese adoctrinamento. Entonces, as columnas con estas torsións que son típicas do período churrigueresco teñen a vide porque a vide tiña un valor simbólico, non só porque estaba relacionado coa Eucaristía, senón porque a planta da vide simbolizaba a eternidade. A planta da vide morre no inverno e resucita, digamos, volve a rexurxir na primavera. Entonces, aparecía tantas veces representada pois non porque lles gustara especialmente a vide, senón porque tiña ese valor simbólico. Ademais, o que había tamén era representadas moitas veces habitual que estean paxaros comendo dos acios, que os paxaros simbolizan as almas
os acios simbolizan o alimento eterno. Con todo isto quero dicir que este significado simbólico, que era un pouco que antes Ana nos decía das pinturas rupestres, a nós agora mesmo podese nos escapar ou non, pero a xente daquela época estaban familiarizados con que as representacións vexetais, as representacións de elementos da natureza, non só eran introducidos nas obras artísticas por unha cuestión de estética, sino que tiñan un certo simbolismo. Neste caso a vide está relacionada, pois iso, o simbolismo este relixioso, pero noutros cadros, en outras obras, pois certo animal ou certa planta ten un significado que nos agora non sabemos ler, pero que seguramente, o sea, seguramente non, a xente naquela época sí que sabía. Entón, unha vez que xa máis ou menos tiñamos claro de que estaban copiando da natureza, tiñamos claro que tipo de retablo tiña que buscar e por que era tan habitual que existise a vida nese retablo. Pois puxémonos man á obra a localizar retablos. Como volvo a repetir, o barroco está por toda Galicia, hai unha gran profusión, as teses doutorais afortunadamente teñen unha data de caducidade, porque senón poderíamos estar anos e anos aí. Decidimos limitarnos ás zonas vitícolas principais galegas na búsqueda deses retablos, porque como as variedades que paralelamente o estaba caracterizando son variedades tradicionais galegas, pois o ideal sería atopar esas variedades representadas nos retablos de zonas vitícolas. Entón, ao final, como conseguimos localizar eses retablos? Pois, bueno, aí hai decenas de anécdotas, pois desde, obviamente, bibliografía escrita, pero, sobre todo, grazas ao boca a boca. Un montón de xente, cando lle contábamos o noso proxecto, pois fóronse pasando a información, pois hai aí dúas tolas na misión biolóxica que queren estudiar as uvas que aparecen nos retablos, entonces ou chamábannos ou mandábannos mails ou mandábannos recados por amigos, por coñecidos, pois na igrexa de non sei onde, a frase era, na igrexa de non sei onde hai uvas. Entón, pois alá íbamos. Entón, ao final, pois visitamos 54 templos, fotografiamos 101 retablos, porque moitas veces tiñamos sorte, no mesmo templo había varios retablos, o maior e os laterais, que tiñan esas representacións. Escollemos 281 follas e 203 acios. E quedouse isto parado. Non avanza. Sí. Non todos, pero moitos sí. Ahora, se isto me deixa avanzar, intento contarvos un pouco a metodoloxía que seguimos, pero non sei por qué. Sí, vale. Espero ou pecho. Voulle contando a respondendo, sí. Como vos dixen, eu vou cerrar. Unha das cousas que estaba facendo paralelamente na tesis era a descripción ampelográfica. Para describir unha variedade de vide, como hai digamos que unha serie de códigos botánicos, unha serie de parámetros que unha institución internacional, que é a Oficina Internacional de Variedades e a Organización Internacional da Vide do Viño, nos din que temos que fixarnos. Entonces hai unha serie de parámetros morfolóxicos, pois iso, como por exemplo, bueno, isto é un pouco que o que nos atopamos. Isto é un pouco, agora non me vai errar. Ah, sí. Isto é un pouco que nos atopamos no reta, na coluna esta. Simplemente aquí aclaro que isto tamén nos axudou afortunadamente, que era que os artistas démonos conta de que moitas veces, non está o ponteiro, moitas veces tiñan un modelo de folla e un modelo de acio que iban repetindo ao longo da columna, é dicir, non cada unha das follas e cada unha dos acios que representaban eran diferentes, lóxico tamén. Entón, como cando vamos a describir unha variedade nova, os ampelógrafos tamén facemos iso, sabemos
pensamos que temos que coller, pois as follas representativas da variedade consideramos que son as que medran no octavo, no noveno, no, dun pámpano frutífero do ano. Bueno, eso é toda a teoría. Entonces, describimos unha folla, digamos, non todas as follas dentro dunha planta de vide son iguais. Entonces, nos, digamos que o que describimos é a folla ou o acio estándar. Entonces, démonos conta de que podíamos empregar esa folla, ese acio que se repetía na columna como folla ou acio estándar da variedade. Entonces, o que facíamos era fotografialo, aplicábamos facíamos unha descripción morfolóxica, porque dentro da descripción da ampelografía hai caracteres cualitativos e caracteres cuantitativos. É dicir, cualitativos veñen a falar un pouco da morfoloxía. Pois se a forma é pentagonal, se ten os senos profundos, se ten cinco lóbulos, se ten sete, se ten o seno peciolar aberto, se ten o seno peciolar pechado, se ten tal pigmentación, etc. Entonces, todo iso había cousas da morfoloxía que podíamos notar, cantos lóbulos tiña, como era o seno peciolar, cal era a profundidade dos senos laterais, etc. Ao mesmo tempo, podíamos aplicar sobre as imaxes a metodoloxía que usamos en ampelometría, é dicir, para describir unha folla ou un acio de vide, hai unha serie de medidas que tomamos, e esas medidas tratámolas mediante, digamos, un modelo matemático e danos o debuxo digamos, estándar a folla estándar desa variedade. Entonces, todas esas medicións que facemos nas follas reais, fixémolas tamén nas follas dos retablos. Os acios, afortunadamente, son moito máis sinxelos, as medidas cuantitativas que se toman son o número de vagos que ten o acio, o ancho e o longo. Eso foi, bueno, o número de vagos intentamos contalo, pero como podedes imaginar, é complicado na escultura. Pero o ancho e o longo, sí. E entón, despois de tomar todas estas medidas, de facer as nosas comparacións para ver se, efectivamente, as follas dos retablos, digamos que as relacións entre esas longitudes dos nervios, eses ángulos, etc., se correspondían con algunha variedade real ou se correspondían con follas de vide real. E o que atopamos é que, en algúns casos, pois, como pasa sempre, un sí e outros non. Entón, aquí volvo a poñer esta lámina un pouco para reforzar a idea de que atopamos representacións de vide con moito detalle botánico, pois aquí están os gavións ou os zarcillos, de novo, pois esta folla ten a forma pentagonal, os senos perfectamente marcados, a forma do seno peciolar, outra vez, perdón, o paxaro alimentándose dun acio dobre, etc. Pero non todo monte orégano, e tamén nos atopamos con moitos retablos que obviamente cumplían esa función de representar simbólicamente a eternidade, e ti mirábalo así sin fixarte moito, e decías, ah, pois sí, o que hai aí envolvendo a coluna é unha vide. Pero logo fixabaste en detalle e vías, por exemplo, que isto non pode ser unha folla de vide, por iso que vos comentei de que a distribución dos nervios na folla non é así. Ou estas dúas tampouco poden ser follas de vide, porque este lóbulo central nunca está así tan marcado na especie Vitis vinífera. Outro erro, bueno, erro, outra inexactitude botánica que nos atopábamos moitas veces era un número incorrecto de lóbulos, como estas que teñen 4 ou esta que ten 3. E o que nos sorprendeu é que eran erros que tamén víramos nos debuxos de toda esa xente que nos axudara. Colocar malos nervios e debuxar follas con un número incorrecto de lóbulos eran as cousas máis frecuentes que nos atopábamos nos debuxos. Bueno, e centrándonos aquí de novo no que sí era botánicamente correcto, esta imaxe na púxena, pois un pouco para que viran vostedes que existían nos retablos unha gran variabilidade, digamos, unha gran diversidade de morfoloxías de follas, igual que a gran diversidade de morfoloxías de follas que existen na vide, porque a mesma variedade, pero dependendo da variedade, a mesma especie, Vitis vinífera, pero dependendo da variedade, a morfoloxía da folla ou do acio pode ser moi diferente. E isto mesmo atopámolo nos retablos que estudiamos. Había follas como esta,
que é dun retablo de Camanzo, que é unha folla enteira, redondiña, que nos lle chamamos orbicular. Hai follas pois como esta que vimos antes, que é así máis pentagonal, hai follas máis enteiras como esta de aquí, hai follas moi divididas, cos lóbulos moi marcados como esta de aquí, e un pouco de todo isto é o que nos atopamos tamén nas variedades reais. Aínda que coas que traballei eu, digamos que está un pouco limitado porque eu limiteime ao xermoplasma tradicional galego. E o mesmo un pouco corría cos acios. Dende o punto de vista do traballo para ampelografía, as follas dábannos máis información, pero eu creo que visualmente os acios a min era o que máis me impresionaba, porque que nos retablos aparecesen representados tal variabilidade de acios, un pouco dábanme a entender que os artistas efectivamente tiñan ou moita relación co mundo da viticultura, coa vide, ou que estaban copiando de exemplos da natureza. O top do top foi que aplicando esas medidas matemáticas e comparación mediante, bueno, estadística, que non vamos a falar agora aquí, despois si queredes, pois se vos interesa podemos falar diso, pero conseguimos un pouco asociar certas representacións de retablos con variedades reais que tradicionalmente se cultivaban na mesma zona xeográfica onde estaba o retablo. Podo falarvos un pouquiño. Como vamos de tempo, Luisa? Sigo? Sí? Nada. Aquí vemos a variedade, por exemplo, Blanca Extra, que se chama así en Asturias, que é o Jerez ou o Palomino Fino de Andalucía. A folla é esta, está perfectamente representada pues, neste retablo do santuario da Virxe do Acebo en Cangas del Narcea. Aquí xa nos vimos un pouco máis preto e vemos estes tres seguintes que vou a falar deles están na zona de Tui, estes están no Museo da Catedral de Tui, e aquí vemos o que o artesán representou foi as follas e os acios de Loureira, que é unha variedade tradicional desa zona, unha das blancas tradicionais. E por qué? Bueno, facedeme caso que a ampelometría coincide, é dicir, as follas non, obviamente non teñen o mesmo tamaño, pero estudiando as proporcións relativas coinciden as das variedades real coa da variedade do retablo, é dicir, o artista estaba conservando as proporcións desas follas. Pero ademais, xa a simple vista, a folla de Loureira ten estes senos así tan profundos, en vez de 5 lóbulos moitas veces ten 7. Isto aparece perfectamente representado pois aquí na folla, os dentes pouco marcados e os senos moi profundos. E o que xa é a repanocha é que esta característica do acio da variedade, que o raquis ten esta curvatura e ademais ten estas as con esta forma de ombreiro, pois aparece esa intención tamén nos acios que están no retablo. Na mesmo Museo da Catedral hai outro retablo no que aparecen unhas follas, aínda que está atribuído aos mesmos autores, pero neste caso non representaron esas follas tan divididas como ten a Loureira, senón unha folla moito máis enteira, cos senos moi pouco marcados, agora sí cos dentes ben marcados, pero senos pouco profundos, que se podería corresponder co Albariño ou co Caíño Blanco, que tamén son variedades típicas desa zona vitícola. Por que digo con calquera destas dúas? Porque estas dúas variedades, as follas son moi parecidas morfolóxicamente. Bueno, o Caíño ten aquí, na fotografía non se vai apreciar, pero si alguén as coñece, ten aquí unha pigmentación que nos chamamos de pigmentación antociánica, que é moi típica, que tamén a ten un pouco pois aquí no pedúnculo do acio. En cambio, son moi diferentes nos acios. O acio do Albariño, o acio do Caíño Blanco non teñen nada que ver. Parecese máis o que representaron no retablo o Albariño. Por iso, nos inclinámonos por pensar que está representando o Albariño. Pero, como xa digo, aplicando a estadísticas, follas son moi parecidas. Entón, ou unha ou outra.
Seguimos en Tui, agora ímonos ao Convento das Clarisas, e aí atopamos representada a variedade tinta castañal. E, de novo, unha das características así máis rechamante desta variedade é que ten a forma destas puntas dos senos superiores, tenas como estiradas, e fai unha curvatura a folla de forma natural, que o artista creemos que tivo a intención de facer iso aquí nesta folla, aínda que a fotografía non é o mellor, pero se así desver ali en directo, pois ides ver que sí que ten esa forma así, como que a face da folla non está plana, senón que está facendo unha curvatura cara ao envés. Que este carácter do código de descripción das variedades. Movéndonos xa, imos cambiar de DO e vamos a Ribeira Sacra. En Sober atopamos representada nun retablo lateral a variedade Brancellao Tinto, que, bueno, isto daría pa outra disertación, porque hai discusión de si Albareño, de si Serradelo, a nivel morfolóxico e a nivel xenético, cos marcadores oficiais que empregamos, son o mesmo, vale? Brancellao Tinto, Albareño ou Serradelo. Logo hai xente que di, o meu Serradelo non é... pero o que, digamos, a variedade estándar es, na lista oficial de variedades está recoñecidas esas tres sinonimias, pois esa variedade caracterízase por ter estes senos así, estes cortes na folla profundos e digamos que os dous senos como que se superpoñen, un pasa por riba do outro, que é un pouco pois, o efecto que quixeron facer aquí nesta talla. Xa este o último, que é da DO Monterrey, en Verín, atopamos este retablo donde están representadas as follas da variedade Dona Blanca, que tamén se coñece fora de Galicia como Doña Blanca ou Cigüente. Tamén, a parte da ampelometría, outra característica é estas dobleces así na folla, estas reviraduras, que tamén pois, a intención vese que estaba aí. Dime cando remato, Luisa, senón... Vale, no, esta é a última. Simplemente aclarar que tanto no caso este de Doña Blanca como no primeiro que vos comentei do Palomino, pois críase que esas variedades chegaron a Galicia e a Asturias despois da famosa crise da filoxera que comentei antes. Porque o bichiño este que chegou de América o que fixo foi prácticamente exterminar a vide europea. Despois levou unhas décadas, de aí naceron os híbridos produtores directos, os cataláns, cruzando con vitis vinífera con outras especies americanas, e finalmente deuse coa solución máis práctica que era enxertar as nosas variedades europeas sobre pés americanos, porque os pés americanos eran resistentes, porque conviviran sempre con esta plaga, con este insecto, pero para producir viño, pues, como que non valían, non tiñan calidad. Entón, o que se fixo foi reestruturar o viñedo europeo. Entón, foi un momento, a filoxera entrou no 1878 en España por tres focos, por Girona, por Andalucía e pola fronteira do Douro, e a partir dese momento que se fixo, como os viñedos estaban morrendo e había que replantalos, bueno, aproveitouse, digamos, para un pouco que pasou cando chegaron as novas especies americanas, deixamos o que tiñamos que era menos productivo e adotamos outras variedades foráneas que eran máis productivas. E pensase que moitas das variedades que hoxe están aquí, que non son autóctonas, chegaron así. Entón, críase que o Palomino e a Doña Blanca chegaran nese momento, pero telas atopado representadas nos retablos moito antes, casi 200 anos antes de que chegara a filoxera, pois danos a idea de que ou non son tan autóctonas de fora de aquí ou sí que xa había un certo intercambio de variedades moito antes de que chegara a filoxera. E nada, xa con isto remato.